Tras as primeiras reunións cos candidatos á alcaldía, Silvia Díaz parece que ten claro cal será a súa posición nas vindeiras semanas. Pois estamos valorando esta cuestión, parece que a disposición dos tres vai por aí, pero bueno, vai ser longo, laborioso, porque non se vai a tratar neste caso de reeditar nin de prorrogar ningún tipo de pactos. Hai que facer borrón e conta nova e hai que resetear e instalar un novo sistema operativo neste concello. Pero calquera que nos seguise un pouco na campaña, que lese o noso programa ou que conozca a miña trayectoria, sabe que é bastante incoherente que eu apoyara a investidura de Ángel Moldes. De apoiar ao BNG, Silvia remarca a importancia dunha rexeneración no Concello de Poio. Pois Avante Poio aparece precisamente para rexenerar. Se non tiveramos sacado un concelleiro, seguiríamos loitando por esa rexeneración dende o lugar donde nos colocase o electorado. Agora temos esa cadeira no pleno da corporación e vamos tirar para adiante porque pensamos que hai que cambiar moitísimas cousas do funcionamento do concello. Avante Poio conseguiu entrar na corporación municipal cun concelleiro e agora ten, sen dúbida, a chave do goberno. Tamén fixemos a nosa autocrítica porque nos gusta facelo así, ademais, e hai 4 anos por diante porque nos viñemos para quedarnos, entonces queremos ir cos datos ben estudados e saber onde fallamos, porque obviamente un resultado de un concelleiro non é para botar foguetes tampouco, e onde podemos medrar e, sobre todo, agrandar a nosa organización. Agora solamente queda esperar aos próximos pasos que dean as agrupacións municipais de aquí ao vindeiro día 15, o día de investidura.